Los 16 miembros de la comisión analizaron, además de la Ley de Galeguidade, el informe general de actividades de este año y los asuntos a tratar en el plenario del Consello de Comunidades Galegas del próximo año. La reunión finalizó con una ronda de intervenciones libres para tratar sobre los temas de actualidad de la diáspora. La comisión consta de 16 miembros, de los cuales dos lo son por razón de su cargo, el presidente de la Xunta y el secretario xeral de Emigración, y otros tantos son permanentes, del Centro Gallego de Buenos Aires y de la Casa de Galicia de Montevideo. Los 12 restantes son cargos electos de los centros del resto de España, Europa y América. La Xunta quiere aprovechar el capital humano repartido por el mundo para mejorar las relaciones comerciales, sobre todo con Iberoamérica. Para eso es necesario adaptar la ley de galeguidade a los nuevos tiempos. Temos unha lei de galeguidade que foi pioneira no seu momento, é unha lei que está a piques de cumplir 30 anos. Sabemos que os tempos que avanzan dunha maneira rápida, como digo, foi unha lei creo que boa, e sigue sendo unha lei boa, pero hai que irse adaptando aos tempos e hai que pensar en que as sociedades galegas no exterior tamén están vivas, tamén van cambiando. En ese sentido hai que facerse certos replantexamentos, sobre todo pensando en que temos unha poboación de primeira xeneración no exterior moi envellecida, que temos moitos centros moi atomizados en moitos casos, incluso en centros a nivel parroquial. En ese sentido, creo que debemos de empezar a reformular as políticas no exterior en ese sentido e facer sociedades cada vez máis fortes.